Sol e praia sí, pero tamén moito máis. Así é a Illa de Arousa, un fermoso concello de Osalnés que ten moito que ofrecer a locais, pero tamén aos visitantes. Con este vídeo tentamos amosar unha imaxe de que, bueno, a Illa de Arousa non é sol e praia, aínda que estemos rodeadas de praias, temos outros recursos como as sendas peonís, temos recursos como a cultura, que se fan certames cada certo tempo e cada fin de semana tamén aquí, tamén outro tipo de recursos como a práctica de dornas a vela, de piragüismo, bicicleta, sendeirismo, o sea, todo tipo de actividades que se pode facer tanto individualmente como en familia. O Concello de este municipio insular, consciente da importancia da promoción turística, da potencialidade da súa vila e do impacto nas redes sociais, presentou esta mañá un vídeo promocional realizado por esta casa, o canal Rías Baixas, no que amosar todos os tesouros que pode ofrecer a Illa de Arousa àqueles que a visiten. Convencidos de que a difusión vai a ser moi importante, vai a ter un retorno para o pobo que vai a ser unha incidencia bastante importante. Entonces, o gasto sí que supón un gasto importante para un concello pequeno como é o noso, porque a elaboración destes vídeos turísticos son material que se necesita moito tempo e moito diñeiro para realizado, sobre todo imaxes aéreas, etcétera, etcétera. Pero bueno, todo sea polo que hai un retorno de visitantes ao concello, que creemos que así vai a ser, redundará nun beneficio para todos os veciños e veciñas do pueblo. Unha importante aposta pola promoción que se compartirá dende a web do propio Concello e das súas redes sociais, así como tamén servirá para promocionar a Illa de Arousa en eventos tales como Fitur. Hai xente que busca inolvidables tradicións.